fala vostede de que somos galegos en gran medida polos medios de producción. Non estou equivocado. Pero medios de producción, debido á globalización, cambiaron moitísimo. Iban a cambiar máis. A deslocalización, ou por exemplo, o sector naval, ou por exemplo, o leite, o agro, todo eso, a agricultura cambiou moitísimo. Casi non se produce. Entonces, se a producción se fai fora, como se explica entonces o nacional, bueno, o que nós seamos galegos, se os medios de producción son externalizados, se son enviados a outro lado. Se nos quedamos en medio de producción, ou ese medio de producción non se pone en valor, non se leva a sí, bueno, digo que na historia Galicia se formou porque hai unha especificidade económica en os diferentes modos de producción, dende o feudalismo ata o capitalismo, e agora entramos nun proceso de globalización capitalista que eu dicía que é enormemente desigual, porque claro, se o traballo se vai para outra nación, a nación, digamos, que queda sin traballo, pues non se pode igualar ao resto, non? senón que adquire unha atribución económica específica que lle vai facer resistir como comunidade colectiva contra esa situación de vivir, de ser os, digamos, as víctimas da globalización. Enténdese? É decir, que a globalización está producindo nacións ricas que se benefician da, e clases ricas que se benefician da globalización, e logo nacións menos ricas ou pobres de todo que son máis ben perxudicadas por la globalización, pero que unas por un motivo y otras por lo otro, digamos, ratifican y resaltan y se alientan ainda máis as súas características nacionais. Ese é o que quixen decir, que a globalización, ao ser moi desigual, mantén vivo o fenómeno nacional que sempre foi desigual, sempre hubo un nacionalismo de gran ruso, como decía Lenin, y un nacionalismo de nacións pequenas, como que sempre vivimos aquí en Galicia e subalterna e todo eso, e iso é o que quería decir, que coa globalización eso vai a seguir existindo. Ora, de todas maneiras, a hora de estudiar como evoluciona o fenómeno nacional en Galicia, hai que ver como evoluciona a súa economía na medida de que se vai facendo distinta. A parte que a globalización especializa tamén, digamos, a producción, unha zona de unha maneira, outra doutra, ainda que a maior desigualdade é o beneficio para uns poucos e o perxuicio para moitos, non? E esos poucos poden ser clases, pero poden ser nacións. Bueno, son, de feito, tamén nacións favorecidas, máis favorecidas que unhas que outras do proceso de globalización. Sí, a ver, entre comillas, chamaría eu a unha nacionalización globalizada da pobreza. Esa sí que non vai a cambiar. Diríamos que todo o mundo non ten as características a mellor que podemos llevar a unha nación tal como está ou como sea, pero que esa nacionalización globalizada da pobreza é o único que está globalizado, a pobreza. A pobreza sí que está globalizada. E como se resolve eso en un mundo como este? Bueno, a pobreza é un fenómeno máis característico de unhas nacións que de outras. E aí Marx era moi atrevido, falaba de nación burguesa, de nación proletaria, pero non dicir nación pobre, non dicir nación rica. Como se selecciona? Aí non entramos na miña charla, non? Pero é a pregunta, é evidente que hai que facerse. Bueno, porque esta globalización hai que cambiarla, hai que ser unha globalización que lle beneficie para todos, non para uns poucos. E neste caso, se a moitas nacións pois se formaron na contra a metrópoli para liberarse da colonización, ou se teñen que emprender unha luta tamén para liberarse de esa división do traballo que organiza a globalización, onde a uns toca ser perdedores e a outros os vencedores. E é un problema, en definitiva, un problema político. Hubo un movimento de liberación nacional no século XIX, no século XX, e de alguna maneira algunhas nacións necesitarían procesos de liberación hoxe en día para que os beneficios da globalización lle chegaran a eles tamén, non? E además ten que haber organismos internacionales que loiten
de unha maneira moito máis eficaz contra esa desigualdad territorial e social que está xenerando a globalización. Se forma parte da lógica política que está por vir, porque este fenómeno que estamos a falar está nos seus comezos. Sí, yo quería hacer una pregunta al profesor García. En el siglo XX ha habido muchos países que han implantado regímenes marxistas, comunistas. Todos, por lo menos yo considero que todos han fracasado, incluso algunos de manera estrepitosa. Y quería saber su opinión, si hay algún modelo que a él particularmente le gusta o, en fin, qué me puede decir de ese tema. Y en cuanto al profesor Barros, quisiera preguntarle si la defensa que hace de Karl Marx frente al tema del Estado de Nación, ¿no? Si eso nos lleva un poco a volver a lo que es a las tribus, ¿no? Es decir, buscamos en el pasado cuando surgen distintas lenguas y eso lo ponemos como una herramienta para el día de hoy fomentar un poco la fracturación de las sociedades, ¿no? Que efectivamente, por la situación que tenemos a día de hoy de globalización, que estamos más interrelacionadas. Entonces, yo le quiero preguntar por qué nos paramos cuando el latín se desagrega en lenguas romances y, por ejemplo, no nos volvemos más para atrás. Porque, me refiero, según uno coja un punto de la historia a otro, pues las tribus o las nacionalidades pues podrían ser unas u otras. Nada más. Bueno, vou ser brevísimo e vou usar a decir unha heresía, non? A ir contra a ortodoxía, porque, a ver, para min a palabra comunista é tal como a explica Marx na ideoloxía alemán en 1846, é decir, mentre exista capitalismo, haberá comunistas, é decir, o comunismo é a loita contra o capital, pero o comunismo como Estado, isto é unha barbaridade, como decir, pero, bueno, por menos pensar, eu aí son un pouco trotskista, non? É decir, na Unión das Repúblicas Socialistas Soviéticas e nos países por eles satelizados, ainda houve moitas loitas e intentos de todo tipo, e moito sacrificio, e moita meritocracia, e moita historia, non sei, para premiar, para dar. Eu creo que era un capitalismo de Estado, así simplemente, decir que non foron ningún tipo de socialismo nin de comunismo, decir que foron dictaduras, e entran dentro do capitalismo, porque para a xente é parecido que a explote pois un empresario ou que explota a banca, ou que a explote un Estado burocrático militar. Entón, eu creo que, con todos os méritos que poida ter, e con toda a política de blocos, e con todo o que poida ser de freo para o outro bloco, é dicir, o Estados Unidos e tamén os países por eles satelizados, non? Oxe, esa división xa non sería válida, porque hai unha serie de potencias emerxentes e tal, pero vamos, se me apuras moito, esta é unha brutaldade, é unha barbaridade, fascismo, comunismo e outra serie de lindezas máis fan parte do capitalismo. Desde o século XVIII, a mí non me gusta ir moito máis para atrás, desde finais do XVIII, ligado ao industrialismo, aparece o capitalismo, que se organiza en nacións, etc., en esas andamos. Pero Marx non decía que a primeira etapa do marxismo era o socialismo e a segunda... Sí, bueno, iso non manifesto comunista, pero claro, a mín pareceme que o manifesto comunista hai que ler tamén como iso que é, como o manifesto, é dicir, Marx, ademais de ser unha especie de filósofo de, non sei, das ciencias sociais ou, se queres, incluso filósofo global, era un líder político e era un líder sindical. Se lle mandan facer un manifesto de 23 páxinas para explicarlle á clase obreira como hai que, de alguma maneira, convertirse en comunistas e loitar contra o capital, normal é
que lles diga mítines e lles diga, que non lle quito valor ao manifesto comunista, e lles diga eso, que hai unha esperanza, incluso hai unha especie de escatoloxía, unha terra de promisión, un cristianismo laicizado, que sería pasar por unha etapa socialista de ditadura do proletariado, tal e tal, para desembocar en que? No paraíso. Claro, ese tipo de... Pareceme que eu escribía no 48 e non ten nada que ver con Marx, que a partir dos anos 50 está nunha empresa de escribir o Capital, que a deixou ademais incompleta, e aí non é dado a facer ningún tipo de escatoloxía, non se sabe que vai pasar, etc. Simplemente trata de ver a anatomía da sociedade capitalista e facer unha descripción antropolóxica, que eu creo que é máis relevante casi que todas as outras, de toda a miseria, de toda a explotación que provocaba o capital. Eu creo que hai que ir por aí, pero non sei quen son eu para marcar deberes. Bueno, penso que non sei, me expliquei mal ou pois entendeu mal, ou algún entendeu mal, pero eu o único que quise demostrar, se apoiándome en Marx, que sigue sendo pois, un mestre das ciencias sociais, admitido por calquera que estea, que traballe no ámbito das ciencias sociais, da ciencia histórica e da ciencia política. Por tanto, aí tem que haber unha nota de respeto e de información. Estamos falando de Marx, que é un mestre das ciencias sociales, como demostraron os seus traballos. Entón, o que quise demostrar é que neste debate cruento que está vendo en España entre o tema catalán, etc., xa a palabra tribos, que ten que ver co que estamos a falar, as etnias existían na prehistoria antes das nacións, iso é un demostrativo que se utiliza xa a modo insulto, non? É dicir, pobres, os nosos castrexos, que se organizaba en etnias, tiñan para que ahora eso se utilice como algo moi negativo. En nacións, o único que se dice que existen na historia ao longo dos séculos e existirán no futuro porque teñen unha base material, e esa base material é ben derivada da desigualdade xenerada, no caso noso, polo capitalismo e agora, concretamente, pola globalización. Entón, iso contribuye a organizar sociedades separadas nacionais e que logo se reivindican en términos políticos e en términos culturais. Entón, nese sentido, vale tanto o que eu dixen para entender a formación como nacións e nacionalidades, ou nacionalidades, como dio o artículo 2º da Constitución, despois de dicir que a nación española é única, logo fala da nacionalidade vasca, catalana e galega. Nos catro casos son fenómenos que teñen unha base material. E o que eu expliquei sirve para entender a formación de Galicia e o futuro de Galicia, de País Vasco, de Cataluña, de España e de Europa como fenómeno identitario. E nalgún día, cada vez máis, do propio mundo global que avanza como unha identidade que nos arrompa a todos. Entón, nese sentido, eso é o que me sirve para entender iso. Porque as teorías de nación que surgiron posteriormente non sirven para nada. Son teorías políticas. O digo máis. Pero puedo decirlo máis alto. Son teorías políticas. E se dicen verdadeiras barbaridades. Como se calquera nacionalista ou independentista ou pudera crear pola súa conta unha nación de séculos de existencia, se acaso poder representarla, mellor ou peor, nun momento determinado. É un fenómeno moito máis profundo históricamente. E estas ferramentas que eu explicaba son sacadas dunha consecuencia dunha lectura de Marx, que é o maior sociólogo, digamos, economista do século XIX, sin dúbida, bueno, por menos que tivera proyección no século XX, como aditivo, mal non tiveron outros. Entón, en ese sentido, aplicar que o que nos toca, os que nos vemos no ámbito académico, pois ferramentas que nos permitan estudiar os fenómenos nacionales do seu día. Independentemente que tú seas anticatalanista ou pro-catalanista, anti-independentista ou pro-independentista, seña nacionalista galego, catalán, escocés ou chino, que tamén teñe unha patria aí e a defende como fora. É un fenómeno que aparece na historia para quedarse.
E cando a hora de facer política se fai o que se quer, porque é unha guerra onde vale todo. Pero a hora de facer análisis serios, hai que ir ás causas profundas destes fenómenos sociais, como son pois, as clases sociais, que eso, sobre iso hai moito traballado xa, pero sobre todo os fenómenos nacionais. Se é a aportación que quero facer ao debate actual. Ora, é unha aportación que vale para os políticos? Para nada. Nesta debate cruente o que está vendo se dice calquera cousa, como tamén unha que xa che digo, como dicir que iso de volver a ter, non sei, non a inventaxe todo, está aí, están nos debates contra o nacionalismo vasco-catalán e galego, non contra o nacionalismo español, que parece que está para algúns fora de toda crítica, o cual non debe ser. Todos poden ser criticados e todos poden ser justificados, porque ademais, en definitiva, esa desigualdade nacional que existe no mundo é enriquecemento. En primer lugar, enriquecemento cultural, porque o multilingüismo é enriquecemento e porque o multiculturalismo é enriquecemento, en que algúns se opoñen. E así, temos unha a nación é unha das maneiras, digamos, máis efectivas, máis útiles de ter, digamos, unha identidade social, colectiva, para ademais da localidade ou da clase social. Todo iso é riqueza. E iso hai que mantelo e conservalo. E non deixar nunca claro que unha clase explote a outra ou que unha nación explote a outra. E non hai máis nada. Pretendía eso, aportar unha ferramenta para explicar de unha maneira máis profunda do que se falla habitualmente o fenómeno nacional. Temos tempo para unha pregunta, se que hai. A última xa. Sí, temos. Quería preguntar se non cree que ese carácter fetichista que nas súas análises Marx atribúe a mercadoría o dinheiro, se non cree que na nosa sociedade actual se podería aplicar a tecnoloxía e máis concretamente a tecnoloxía da información, é dicir, como que na nosa sociedade se dé a tecnoloxía que ademais eu creo que acentúa esas tendencias sociais que están implícitas na antropología do capitalismo, ¿no? Esa mierda. Se non cree que se lle podería aplicar ese carácter fetichista? Sí, eu creo que se pode aplicar con carácter universal, ¿no? De si a tecnoloxía xusto vai ligada co capitalismo, ademais diz moi ben tecnoloxía, porque eu creo que hai que diferenciar técnica de tecnoloxía, ¿no? Na época de Platón, por exemplo, existían técnicas, agora temos tecnoloxías despois da revolución industrial e da eclosión da maioría do saber científico. É dicir, antes da química, antes da física, etc., non hai técnicas, pero non hai propiamente tecnoloxías, non? Claro, como vas a aplicar eso se hoxe imos de cara a unha fábrica total, é dicir, a unha fábrica sin traballadores, estaría ademais moito ben, sempre que houbera unha socialización de toda a producción, non? Porque claro, para que queres traballar? É dicir, se as máquinas o poden facer, mellor que mellor. O que pasa é que, claro, ese tempo de ocio liberado, de lecer, como lle queiras chamar, non se pode convertir neste consumo que temos agora de ocio estupefaciente e ter a xente por aí circulando de feira en feira, de festa en festa, falando de cultura popular, cando xusto que se estropee cualquier signo de cultura popular e o que estamos convertindo a, non sei, a convertir en arte, porque atrevemos a chamarlle eso, a cualquier expresión que é pura miseria. Ou ser así de duro, non? Non sei, eu sobre todo teño moita xenreira contra este tipo de música popular que me recorda moito esa música militar que había antes, porque é unha música moi bruta, é unha música prácticamente nada sofisticada, porque claro, se ti o que buscas é darle o mesmo a xente para que vaya sobrevivindo, convirtes a calquera en músico. E a música, como todo o demais, requiere traballo. Entendes? Eu non é que agora vai a defender o elitismo, é dicir que, por exemplo, hai moita xente por aí sin traballo e que foi a conservatorios de música e que durante anos e anos estuvo a, de alguma maneira, a educarse, non?
Frente a eso, tens xente que espontaneamente parece que hai un xen musical por aí espallado e o que fan é verdadeiras atrocidades. E isto que digo da música, digo de moitas máis cosas, non? Pero non quería ir por aí, quería volver un pouco ao das nacións. E eu estou de acordo con a maioria das cosas que dixo aquí, ainda que eu son furibundo, antinacionalista, non? Furibundo, ademais, porque non acabo de ver porque se di que Galicia é unha nación e que, por exemplo, non nos sexa, pois eu que sei, a Rioja, porque non vexo eu caixa ningún territorio sin lingua, sin cultura, etc., etc. E eu teño outra cosa moi clara, que é que o capitalismo organizouse sempre en nacións, sobre todo o capitalismo industrial, e coa morte do capitalismo irá a desaparición das nacións. Ese é o que eu penso. En cuanto ás identidades, tamén teño moitos reparos que facer, porque eu non creo en identidades fixas, porque iso é tanto como, de alguma maneira, claro que tampouco vai creer ninguén dos que fala deso, non? Pero eu creo que moita xente que o que fai é fosilizar a identidade, non? Eu creo máis no facer, no traballar, que no fiel ser feito, non. Eu non quero, ou seja, evidentemente, partes de unhas estruturas, estás configurado desde que naces, mesmo antes de nacer, etc., etc. Pero xusto, a tarefa que temos é loitar contra todas esas estruturas. E eu, sobre todo, cando digo que son antinacionalista e anticapitalista e vou contra as nacións, é porque vou contra esa religión que, de alguma maneira, nos identifica a todos e que reivindica moito pouco a identidade de clase, da que ti as reivindicaste, non? Porque primeiro dicen, e iso é unha religión, é dicir, primeiro dicen que hai que unir toda a nación e despois, unha vez unida toda a nación, entón empezaría a loita de clases. Eu non penso vivir tanto tempo que a loita de clases empece antes. Antes de que se configure unha nación independente ou nada disso, importan un pouco as nacións. Bueno, xa non temos tempo para máis. Gracias a Carlos e a Domingo. E moitas gracias a vos por a vosa presencia.